Obradoiro perdeu contra Fuenlabrada logo de dúas prórrogas e iso que foi por diante durante 39 minutos de partido con canastras tan espectaculares como esta de Bensus, que pechaba o segundo cuarto. O lituano anotou 28 puntos e tamén cun Caloiaro que estivo espectacular, con 18 puntos e 31 de valoración. Pero o Fuenlabrada acabou remontando 12 puntos nos últimos 5 minutos de partido. Acabou gañando nun encontro marcado pola polémica arbitral. A 53 segundos para o final do partido, con empate a 76 puntos, Adam Wacinski efectúa este lanzamento a canastra. Carlos Cortés, árbitro principal, entende que o balón non toca o aro e que o Obradoiro esgota a posesión. Non consulta o instant replay e de seguido indica a técnica a Moncho Fernández. Nun encontro de decisións arbitrais controvertidas, segunda xogada para a polémica. Ángelo Caloiaro recibe preto o aro. Os colexados entenden que a defensa de Fuenlabrada é legal, que non hai falta. Mandan seguir e desde o outro lado do campo aparece o coruñés Carlos Cortés para indicar a segunda técnica a Moncho Fernández e a conseguinte expulsión. A primeira técnica o balón tocou aro, un rebote de ataque. E na segunda técnica é unha falta clarísima sobre Ángelo Caloiaro, clarísima, que non pita. O que máis me molesta é a actitud final, non? Cando me bota, cando me pita a segunda técnica, xa sei que non teño que ir, me vou marchando, que non me parece o recibo, que se quede plantado e co brazo sinalando a porta do vestuario, dicindo fuera, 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 que non se pode dirixir a min neses términos. Xa me iba para o vestiario, non me ten que dicir que non teño que ir, xa o sei, a segunda técnica. Entón entendo que non debe dirixirse a min nesa actitude. Pareceme unha falta de respeto pola súa parte.